Rufus, o morcego que adoraba Ascores. Ilustrado e escrito por Tommy Ungirira. Premiado co premio Hans Christian Andersen. Rufus era un morcego durante o día. Penduraba do teito da súa cova e dormía. Polas noites saía da cova e ía de caza. Unha noite viu un cinema ao ar libre, onde botaban un filme. Era a primeira vez que Rufus vía cores brillantes. Até entón só vira gris e o negro da noite. Pensou que sería agradable ver as cores bonitas que hai durante o día, así que, en vez de dormir, cando chegou a mañá, ficou esperto. O sol saiu e Rufus observouno entusiasmado. Ante el apareceu un mundo maravilloso cheo de cores. Había flores brillantes e páxaros encantadores. Axiña, Rufus se abriu do seu traxe negro. Encontrou unha paleta de pinturas abandonada nun prado e comezou a pintarse con cores alegres. Pintou as orellas de rosa, as poutas de azul, os pés de violeta e no estómago debuxou unha grande estrela verde. Despois, todo fachendoso, saíu voar baixo a luz do sol. Mais algunhas persoas asustáronse ao ver a Rufus e tentaron espantalo para que marchase. Canso e ferido, Rufus caeu nun xardín cheo de tulipáns. O xardín pertencía a un famoso coleccionista de bolboretas chamado o Dr. Tarturo. O doutor Tarturo pensou que Rufus era unha clase rara de bolboreta, mas cando o ollou de preto recoñeceu o seu erro. Levou dentro a Rufus e limpoulle a pintura. Despois desinfectoulle as feridas e ofreceulle un lugar no soto para dormir. Rufus recuperouse rápido das feridas e fíxose bo amigo do doutor Tarturo. Mas o morcego decatouse enseguida de que o sol lle facía dano nos ollos e tivo que pôr unhas lentes escuras e tomar pílulas contra o dor de cabeza. Un día, Rufus e o doutor Tarturo estaban vendo unha película en branco e negro e, ao ver as imaxes grises, Rufus tivo morriña da súa cova. Despediuse do seu amigo e voou cara a súa casa. O doutor Tarturo e Rufus seguiron a ser bons amigos. A miúdo, despois de que se puxase o sol, Rufus ia visitar o doutor Tarturo e axudaba a cazar abelaíñas para a súa colección. Pasábano moi ben xuntos. E colorín colorado, este conto está rematado.